Non naceu en San Marcos, foi en San Caetano. Alí soou a voz de Nicolás Camino o 24 de febreiro de 1985. Bos días, Galicia. Coa interpretación do noso himno acaban de empezar as probas técnicas de Radiotelevisión Galicia, a nosa radio. Pareceme mentira que pasaran 40 anos e que eu estivera ali. 40 anos son unha longa historia. Longa historia que comezou facendo historia porque a Radio Galega chegaba para retransmitir íntegramente en galego as 24 horas. A programación regular comezou o 29 de marzo de 1985. Creo que non chegábamos a 40, 50 persoas naquel momento, neses primeiros inicios, non? Queríamos encher as ondas de literatura galega, de música galega, que a xente coñecese a súa xente, os logros deste país. Escoitar a voz propia recén xubilada 40 anos despois. Aí está o ruído. Claro, agora as redaccións son moi silenciosas, porque non se escoitan demasiados teléfonos, non hai teletipos, non hai máquinas de escribir. Antes tiñamos un barullo. Toda esa tira despois había que ir a cortala e a ler. Moi boas tardes. O estado do presidente do Parlamento galego, o estado de saúde de Antón Rosón, segue a ser crítico pese a leve melloría que experimentou nas últimas horas. Radio Televisión Galicia. Continuaba a evolución e acabaría continuando noutro lugar. Aí podemos ver preparado o terreo que ia ocupar en San Marcos o actual edificio da radio. 1991 era ano de mudanza. Este é un dos 5 estudios con que contan as novas instalacións da Radio Galega. Prácticamente todos os días, antes das 10, un poquinho antes das 10, facemos ese repaso, ese habitual percorrido. Si realmente a Radio Galega demostrou o valor que ten é esa emisión de 24 horas ao día conectado absolutamente co país. E nas catástrofes é cando se puxo de manifesto, non? Eu sempre recordarei o meu compañeiro Xosé Luis Portela, que estaba facendo o programa da noite, cando empeza a decir que se lle está movendo a silla, non? Nestes momentos a silla na que estou estáse movendo. A ver si os ointes de Santiago, outra vez fortemente. 10.000 chamadas acabou recibindo a Radio Galega aquela noite de 1997. Era un terremoto de máis de 5 graus. No, non sabemos en estes momentos nada. Espera un momento que temos outra chamada. Atención, sí, boas noites. Hola. Sí. Mira, aquí de Noia. Sí. Tamén se está sentindo temblor agora. Temblor en Noia tamén? Sí, no momento que estaba dicindo usted. Pois sí, señor. Compañeiros que desgraciadamente faleceron, como o gran Santiago Davila, que levou o Magazín da Mañá durante moitísimos anos, ou que Camerino defendía moito o seu traballo e, bueno, facía moi ben, ademais. A policía acudiu porque o establecemento... Nos últimos tempos na radio, cando xa falábamos destes 40 anos, claro, había compañeiros que teño que aínda non naceran cando empecé na Radio Galega, non? Claro. Pero sí que lembro, bueno, os primeiros recordos non no coche, non? Cos pais ou na casa a radio da miña avoa soando, pois esas voces, esas sintonías, non? Que cando soaban, pois pasabas case de oír a escoitar, non? A radio sempre soubo ir adaptándose. Cantas veces non escoitamos que a radio ia esmorecer coas novas tecnoloxías, cando saliu a tele. Alexa, pon Radio Galega. E o presente e o futuro presentan retos. Saber que a información é algo moi valioso para calquera democracia, para construir país e para sanar as sociedades. En Santiago nestes momentos. Na ficción radiofónica, todos. A satisfacción de todos os que traballamos en Radio Galega Música. Juegos históricos na segunda división B, como son o Racing de Ferrol e Mailo Pontevedra. Moi boa tarde, dende Lugo encontrámonos hoxe na emblemática Rúa da Raíña, desde Xinzo de Limia.
Eu creo que o principal reto é seguir sendo a Radio Galega, non? Unha fiestra sonora para mirar o mundo desde Galicia e para entender tamén que Galicia é un mundo. Radio Galega, onde estás ti? E xa van alá 40 anos. Con Antón Rebollido na Radio Galega e en agalegaudio.com.